Gracias, presidente. Bo día a todos e todas. Bo día, señor conselleiro. E bo día tamén ás persoas que nos acompañan hoxe seguindo este debate desta lei que contribuíron, ademais, tamén, que recoñecelo a que os grupos puidéramos ter unha visión máis ampla, máis implicada e máis profunda da situación e, por tanto, tamén construir tamén as nosas mellores enmendas e provocar un mellor debate, e tamén hai que agradecelo. Por facer unha revisión mínimamente cronolóxica da evolución deste anteproxecto, proxecto de lei, dende o primeiro momento, dende o Grupo Socialista, dixemos que era unha lei insuficiente, era unha lei cativa, que daba expensas de poder ter algo máis. Hai aspectos que quedan fora da lei que nós creemos que era unha oportunidade para regular. É unha lei probablemente máis de corte empresarial e fiscal que sanitaria e, por tanto, eso discrepa tamén con puntos de vista de orixe xa de por que afrontar unha lei que era de interese, era de recoñecido interese a necesidade de afrontala, pero se cadra, dende o noso punto de vista, quedan aspectos fora que non foron tratados ou perspectivas que non foron tan tidas en conta dende o inicio como deberían. Dende o noso punto de vista, a garantía plena de acceso e a garantía plena de calidade, contribuindo a que os propios farmacéuticos teñan unha sostenibilidade maior na lei para poder avanzar e profundizar na garantía de calidade do servicio que ofrecen e das oficinas de farmacia, e ter a perspectiva de que o usuario teña tamén unha garantía implantada na lei. Moitas veces, ao debatir sobre esta lei, atopamos con conclusións sobre que algunhas das cousas que plantexábamos xa estaban incluídas noutras leis, pero moitas veces é moi interesante que poidan estar incluídas nas propias leis nas que afectan, inda que se repiten. Non é ningún problema se se adaptan algúns artigos dunhas leis a outras, repetindo, evidentemente, non contradicindo, pero para darlle unha cohesión maior aos documentos. Dende o noso punto de vista, eso non estaba de todo completo, a garantía de acceso non estaba tratada, existindo algunhas dificultades, como teñen amosado moitísimas enquisas e realidades sociais, e incluso hai algunhas cuestións sobre as diferencias entre as farmacias hospitalarias e as oficinas de farmacia que non están inseridas na lei e que deberan ter algunha especificidade maior. Hai algúns aspectos, algúns vacíos sobre as posibilidades que teñen unhas oficinas de farmacia con respecto ás farmacias hospitalarias que non están de todo regulado e non se pretendeu entrar neso e podería ser unha oportunidade para facelo. Foi, en todo caso, en algunha cuestión participativa, sobre todo o inicio. É certo que se contou coa participación de colectivos, dos colexios oficiais, de colectivos representantes das oficinas de farmacia, a pesares de que ao final en algunhas ocasións non existiu, e así non lo manifestaron, algunha explicación de por que, ante algúns debates provocados no momento de concretar a lei, por que se optou por unhas opcións ou por outras, e é bo ser participativo ata o final, incluso ata para decir que non, que tamén ás veces é parte da construcción do texto. Dende o noso punto de vista, eso demostra tamén que existiu unha boa intención ao inicio en algunha cuestión, pero ao final parece que quedou todo en algún ámbito difuso. Pasou bastante sobre este eido, por exemplo, e xa puxe un exemplo na última ocasión que tivemos a oportunidade de debatir desto, coa aplicación do baremo das concesións, por exemplo, eternamente criticado, duramente criticado por parte do Partido Popular, pero utilizado. Xa se houbo tanta presa para modificar a lei, tamén se podía ter utilizado algunha presa para modificar algúns baremos. Ás veces os tempos da Xunta de Galicia son camiños inescrutables, ou non, ou igual se utilizou querendo utilizar e non se quería modificar tanto como se decía. Pero bueno, eso é para outro debate máis filosófico noutro momento. Conforme este análise que fixemos ao principio, nos presentamos varias enmendas. O grupo político que máis enmendas presentou, 70. Dirixidas a que? Dirixidas a incluir aquilo que nós considerábamos que estaba fora, que era o punto de vista dos usuarios. Garantir ese equilibrio entre oficinas de farmacia, farmacéuticos e usuarios, que ese paso intermedio, que esa relación entre ambas partes fora integral, en realidade. Non é unha lei integral se integra só unha parte dos puntos de vista. E nós incluímos varios puntos de vista que creíamos interesantes. En algúns deles, cuestións menores, pero que estaba ben que se concretaran, que quedaran explícitas na lei, e en algunhas, é certo, unha vontade máis transformadora. Esta é unha lei, en certa maneira, conservadora, natural, e non é criticable nese sentido, pero, dende o noso punto de vista, necesitamos ser máis transformadores. Por exemplo, citarei despois, coa necesidade da revisión do mapa farmacéutico de
non a necesidade de revisar en sí, que era outro debate, sino a necesidade de que os procedementos para a súa revisión fosen o máis amplios, o máis participativos posibles. Defendimos, ademais destas cuestións de puntos de vista, algunhas cuestións de maneira moito máis específica e voume deter nunha delas. A que para nós foi, e coñecen os que foron partícipes do debate da lei, a mal chamada dispensación a domicilio, mal chamada, que no texto inclúese como entrega informada. As palabras definen moito do que decimos. Incluso ata é posible, non sei se ademais técnicamente é posible, ata é un termo que poderíamos debatir sobre modificar. Non é implícitamente unha entrega informada, é unha atención farmacéutica domiciliaria, por ser máis técnicos, e creo que ademais eso conlevaría a unha maior aceptación por parte de todos. Unha entrega é algo moito máis simple e isto é un proceso máis complexo. Falábamos desa cuestión, non só a tecnoloxía, que tamén é relevante, insisto, poderíamos ter a posibilidade de cambiar incluso esa nomenclatura, porque é un proceso que abre algunhas dúbidas. Por que nos plantexamos que era necesario traballar especificamente sobre isto? Que ao inicio non había vontade por parte do grupo mayoritario. Porque pretendemos cubrir tres cuestións. O primeiro, garantir de verdade esa calidade de atención ao usuario. E, por tanto, ese é un espacio que é necesario falar, debatir e regular sobre el. Por qué? Porque hai realidades que invaden a legislación e, por tanto, hai que traballar sobre elas e hai que darlle resposta. Ese é un primeiro lugar. E, a partir de eso, ¿qué necesitamos? Necesitamos non amazonizar a farmacia. Non podemos convertir isto nun proceso de desigualdade competitiva entre farmacia, entre oficinas, que acabe convertíndose nunha competencia para ver quen fai mellor as entregas, aí si tería nese proceso máis sentido ese termo, e quen ten os repartidores máis rápidos ou os precios máis competitivos únicamente como criterio de atención farmacéutica. Non é ese o obxectivo, por tanto, nos queríamos limitar ese aspecto. E, en terceiro lugar, garantir a calidade do proceso. Cousa coa que vamos a estar todos de acordo, como usuarios, como farmacéuticos e incluso como nin usuarios nin farmacéuticos, pero cidadáns que observamos e que queremos que o sistema funcione correctamente. Nesas tres eixes plantexamos unha cuestión moi esencial para nós, que era limitar ser o máis restrictorios posible na cuestión de esa zonificación farmacéutica con respecto a esa mal chamada dispensación a domicilio ou que sería mellor a atención farmacéutica domiciliaria. Por qué? Porque sendo necesario en algún caso que debamos de regular, sería posible tratar sobre elo no sentido de facilitar que as oficinas de farmacia que puideran, que deberan facelos, foran as máis próximas nese sentido ao paciente ou a paciente que o demande. Por unha cuestión, é certo, de igualdade competitiva ou de evitar a inequidade competitiva entre elas, pero tamén para facilitar unha relación farmacéutico-paciente que fose máis natural. Evitar, en todo caso, que farmacias grandes invadan as farmacias pequenas, por decirlo en un tono un pouco máis vulgar, pero que se pode comprender máis fácil. Por lo tanto, aí o noso objetivo era acotar ese servizo. Non eliminalo, ao contrario, regulalo, pero regulalo o suficiente para que, puidendo dar, se garantiran todas as posibilidades necesarias para que se dera coa maior proximidade e fora un servicio de verdade de atención farmacéutica domiciliaria e non unha entrega lonxana que abriría a porta para acabar sendo un servicio máis amazonizado, por decirlo novamente. Por tanto, ese foi probablemente o eixo de debate maior. Que concluímos a partir dese debate? O noso grupo vai votar a favor deste proxecto de lei. Fixemos unha crítica constructiva e facemos agora unha construcción crítica, permítanme o xogo de palabras. Por qué? Pois nós si valoramos en certa maneira, de maneira moi positiva, unha boa actitude dialogante. Nos presentamos 70 emendas, como decíamos, pero a partir disso non só as presentamos, sino que fomos o grupo que máis emendas transaccionou e foron aceptadas bastantes desas. 29, se non me salen malas contas, entre ambas cuestións. E nesas se inclúen aquela cuestión que para nós era esencial, como acabamos de explicar, sobre a atención farmacéutica domiciliaria. E, por tanto,
Entendemos que esa vontade de diálogo que todos os grupos mostraron, tamén, por suposto, o grupo mayoritario, creemos que é necesario reflectila tamén e tamén debe ser parte do debate parlamentario. Dende o noso grupo recoñecemos, inevitablemente, as maiorías e tamén queremos gustosamente que se recoñezan as minorías. Pero a partir de aí ese debate debe se construir así e creemos que ese proceso é razonable. Ás veces, permítame o apunte, como nos gustaría que noutros debates do eido sanitario se respetaran as maiorías e as minorías nese sentido, especialmente dende o grupo mayoritario. Pero neste caso sí que se fixo e creemos que esta lei merece tamén ese recoñecemento. Por lo tanto, aceptáronse moitas cuestións, é certo, algunhas delas que se podían considerar emendas menores, pero algunhas que tiñan algún significado para nós e dende logo tamén no último momento aceptouse modificar o que para nós era importante sobre a atención farmacéutica domiciliaria e, por tanto, creemos que esa construcción do debate é un proceso natural de construcción dunha lei onde as relacións de forzas deben dialogar para topar puntos de achegamento. E nese sentido creemos que tamén hai que refrendar esas boas conductas co voto favorable do que, como dixemos sempre, nós non íbamos a ter ningún problema en dar cando así se merecera. Quedan cousas fora, eso sí que desearíamos ter debatido e, por tanto, non é completa. Non podería ser unha lei que nos satisfacera plenamente, é imposible, non deberá ser nunca unha lei de 100% de agrado de ningún grupo, debe ser unha lei construída e nós pois para nós quedan fora cousas que desearíamos que estiveran. E algunhas delas permítome mencionar. A restricción da obxección de conciencia. Do noso punto de vista, o usuario debe de ter garantido plenamente o seu dereito a ser atendido nas oficinas de farmacia con todas as garantías e con todos os dereitos. E queda algunha porta aberta. Probablemente se pode argumentar que é pequena en número, que é pequena na lei, pero non debera. Os dereitos non son discutibles en parte. Son completos ou non son dereitos. E, por tanto, creemos que aí hai un espacio que deberá ser mellorado. Os outros grupos tamén presentaron emendas ao respecto, sendo incluso compartindo fondo, foron algunhas distintas e non se aceptou debatir sobre ninguna delas. Creemos, ademais, en algunhas cuestións de facilitar servicios nas farmacias, pensando nos usuarios, que non foi aceptado debatir, e tamén percibimos, en certa maneira, que se regulou moito sobre o exceso de oficinas de farmacia. Pero hubo unha especial vontade en non regular sobre o déficit. Por tanto, está ben regular sobre un dos límites, que non exista sobresaturación, porque é un mercado que está, en certa maneira, intervido, obviamente, pero que non exista regulación sobre o déficit provoca que existan espacios valeiros de algunhas dificultades para atender algunhas zonas. Que probablemente a lei non fora a resolver de maneira completa, porque é un debate moito máis profundo e porque ten que ver tamén co investimento privado das persoas que abren unha farmacia, pero ten a necesidade de ser regulado e aquí pasa por unha zona gris e queda fora do debate, cando a lei de ordenación farmacéutica está ordenando moito sobre o exceso ou a saturación de farmacias, pero non sobre o límite inferior e non garantindo toda a plenitude da atención farmacéutica. E deberíamos afrontar ese problema, que é un problema dende todos os puntos de vista e que probablemente non teña unha solución única e dende logo, dende o noso grupo, asumimos non temos unha solución perfecta, non existe, pero que non pode unha lei de ordenación farmacéutica non regular sobre os mínimos, non debera. Plantexamos algunhas emendas moi curiosamente rexeitadas sobre darlle a Consellería máis competencias no control da normativa en global. E foron rexeitadas. Sorprende a vontade do Grupo Socialista de darlle competencias ao Goberno da Xunta e que o Goberno da Xunta o rexeite. O Goberno da Xunta, o Partido Popular, permítame a asociación, que a rexeite. É un pouco un debate de cando un quere outorgarlle a outro máis capacidades e outro a rexeita, pois é un debate peculiar. Non acabamos de comprender por que a Consellería de Sanidade non debe ter máis competencias das que ten. E tamén plantexamos, como decía antes, sobre o mapa farmacéutico. Non a necesidade de revisalo, que podría ser, pero non a necesidade de revisalo inmediatamente, pero sí que existira a posibilidade de que houbera máis ollos revisando o mapa, máis aportacións, ou en termos máis estrictos, que o mapa farmacéutico, que é indudablemente un criterio político, porque o ten un enorme traballo técnico, pero ten criterios políticos ao final, porque así se regula normativamente e, por tanto, as normas e as leis teñen criterios políticos, debera de pasar, polo menos, polo Parlamento. Tratarse, en ningún momento dixemos nin sequera votarse, que ata podría ser un debate, pero nin sequera pensamos eso. Informar, tratar, debatir no Parlamento, nin sequera.
o cual para nós desmonta unha parte fundamental do diseño da planificación farmacéutica de Galicia, que é ter criterios sobre precisamente eso que decíamos, sobre os excesos, ou os defectos, ou os límites, ou as oportunidades de mellorar o mapa, e iso foi tamén rexeitado. Por tanto, creemos que hai cousas que eran mellorables e continuamos con esa visión de que a lei aínda é demasiado cativa. A pesar deso, dende o noso punto de vista, regulado, o que está regulado, o que está dentro, pode ser aceptable. É unha lei que perde, eso sí, unha oportunidade de ser mellor. Creemos que se perde unha oportunidade de regular de maneira máis completa e, dende logo, seremos rigurosos na exigencia do seu cumprimento, non porque desconfiemos, pero sí, como decía aquel vello mariñeiro, desconfía e así serás capaz de confiar moito mellor. Por lo tanto, a partir de eso seremos rigurosos nese cumplimento. Votaremos a favor e agradecemos novamente ao talante e as boas vontades dos grupos que participaron nas ponencias, de todos os grupos, e creemos que sería un bo punto de inicio para outras cuestións no eido sanitario, no que notoriamente temos máis discrepancias, e que, a pesar de eso, poderíamos ter aprendido todos tamén de que é moito máis fácil construir con boa vontade que con posicións máis distantes. Moitas gracias. Gracias, señor Torrado.